Bueno, pues efectivamente, Avelino, veo maquilladora, quitou nosos orillos, non? Menos con calquer cousiña ben ves, Estamos salados. Mira, o cutis ben, o activo se te... Bueno, perfecta, Eu aquí Despois che tamén. dou dos brochazos, nada máis, pero bueno, Pero tú este moi de ben tamén. maquillaxe E además tú ca gorra do de canal, capitán. xa, pero de maquillaxe do canal, a rapaza esta, a verdad, que o fai moi ben. Faino de maravilla, encantadora, a verdade, que desde un principio está traballando e Parte non a penso simpática, deixar, non Non a cambios penso deixar. o equipo de maquillaxe perfecto, María. Fenomenal, bueno, pues gracias direi yo, compañeiros, xa vedes, Isto xa estamos grabando. Sí, xa estamos Bueno, grabando bueno. porque, a ver, tamén hai que decir, cando as cousas funcionan ben, Avelino, hai que decilas. Por exemplo, que estamos ante a xente do redor, xente do mellor, verdade? do mellor. E imos empezar curso escolar. Isto sí que foi aquí casualidade, porque aquí Marina pois traía os útiles de maquillaje para a compañeira de maquillaxe, pero se non ela normalmente con esta bolsa non anda, Non ando. anda solo. Bueno, toda a semana solo. Bueno, Consigo queridos verla. amigos, aquí estamos de novo, o meu querido Avelino, Estamos, que o tedes estamos. aquí guapísimo. Dille a que viñemos. Viñemos a inaugurar O curso escolar. o curso escolar. O curso escolar. E que hoxe quería, Dime, Marina, hoxe Hoxe é o día 8, a Natividade da Virxe María. Lumus. Luns. E os colexios que agora adiantanse, porque antes o colexio empezaba sobre o 22, en la liña empezaba despois dos dores, o sea, polo 24 ou 25. Pero agora, pois claro, xa os pais están cansados de ter os meniños na casa. Hai que conciliar. Entonces concilian, lévanos po colexio e nada, van salir todos listismos, Sí. listismos ou apaiolados, porque claro, como non está tanto tempo cos pais tamén se poden Pois sí, perder algo, claro. pois bueno. sí. Pero bueno, o conto é que estamos nun novo curso escolar, non? Literario Curso cultural, Avelino, curso cultural. Entón, os de nosa xente do redor, pois, como empezamos o curso, Marina? Empezámoslo, pois, indo a clases. E a que clases vamos a ir? Pois vamos a ir ás clases ao liceo. Moi ben. Mira, xa estamos empezando a recibir mensaxes da nosa xente, mira que día está aí, sempre guapísimos. Bueno, gracias María, Fidel, recién casado, parabéns María. Aí, bueno, acompañámosvos sempre, sodes estupendos. Perdón, estamos... Pois temos que lle decir a María que veña, que se prepare, que a precisamos precisamente para o recital. Exactamente, porque además casouse Fidel, o ilustrador, o chico que fixo a portada, que era tan fermosísima. E, bueno, ahora estános mandando, bueno, as chicas, efectivamente, filla, e que os lisiados, que son ellos tarados, bueno, o grupo todos de Evelio, de Yolanda, de Evi, de Segismundo, bueno, estános aquí mandando que nada, forza e resiliencia, bueno, resiliencia moi ben, bueno, pues nada, que sí, que temos pensado estar aí nesa mesa. Sí. Aparte temos ganas tamén de acompañar este grupo fantástico de lectura que fai Evelio, e de paso, xa que falamos de Evelio, pois creo que xa sabe todo o mundo, pero é bueno decir, está traballando, está facendo artigos para a región. Esa ten residencia. O sea Esa que é residente aquí. estamos pois encantadísimos, estamos felices de que as cousas pois marchen ben para Evelio. Digo eu, Marina, para empezar o curso, que che parece se convidamos a todos os da xente do redor a esta cousa que se vai chamar... Bueno, o nome encántame, Avelino. Gustache, tío, porque non... Anxos e musas. Isto leva intríngulis, O de anxos e musas. Porque ti sabes moi ben escoller as palabras, Avelino, que és un gran poeta. Vai ser, dío ti, a presentación? Bueno, vai ser a presentación da portada do número 19. Pero esta vez, debido a que, pois bueno, cada paso somos máis na presentación da portada, pois decidimos facer un festival poético musical, do que iremos dicindo as novidades que se van ir unindo. En principio, pois contamos cos de sempre, con Masi, cos acordeóns, pero con moita xente, pero iso iremoslo dicindo da pouco, a medida que se vayan confirmando todos. Pero vamos a facer tamén un recital poético a nosa xente, por iso lle decía a María que xa se fora preparando, que xa que andaba por aí, Claro, e que fora xa preparando xa pois un poema para acompañarnos o día e o día
mércores. 17 non sei se 17 será- mércores 17 mércores de setembro. A partir das 7:30 imos estar aquí no Salón Noble do Liceo, amigos, porque claro, animamos a que todo o mundo veña a acompañarnos. Xa saben que o movimento da xente de nós, a xente do redor, é un movimento ourensán que precisa da enerxía de todos vostedes, amigos, de todos. Eso é. Entón, a partir das 19:30 estaremos aquí e faremos unha gran festa cultural, con toda a xente de nós, a xente do redor. Digoche unha cousa, María, a ti as 19:30 parece o horario? A mí pareceme ben, Ou a 7:30. Ou queres que retrasemos un pouco? Pois isto podemos facer que estamos a tempo. Igual ás 8, para que me chegue Ás todo. 8, eu penso que sería moito mellor, porque ás 7:30 algunha xente ainda está abandonando o traballo e tal. Sí, sobre Pois entón vamos a facer unha cousa. Ímolo poñer non ás 19:30, ímolo poñer ás 20 horas. Ás 20 horas. Agora, eu e as Marinas sí que estaremos ás 19:30 para coordinar todo. Esperándoos a todos vostedes, Esperándoos a vos todos que vos. irades vir, pero bueno, o acto vai empezar ás 20:00. Moi ben, Vale. perfecto. E Aí estarán entón os anxos e as musas, E non? as musas. Que imos a topar na porta ao entrar. Aquí tomaremos, haberá que ver os carnés de cada un. Ti eres anxo, ti eres musa, ti Vale. pasas, ti non pasas. Si non eres anxo nin musa, non podes vir. Pero é que están aquí son todos anxos, son todos musas. No, os que están porque aquí, teñen... a isto da xente do redor, ou é anxo ou é musa. Non lle queda outra, Aquí non lle queda demos non outra. hai. Aquí di Non años lle- non hai. Bueno, trasnos hai Trasnos, tamén, sí. Trasnos sí. hai, pero eses tamén poden entrar, non? Entrar na categoría de musos? Sí, os que non entren en anxos entran en musos. Entran en musos. Pois fenomenal. Entón, que che parece? Damos por inaugurado o curso académico literario musical Sí, co evento do día 17, non ás 19:30, acabamos de decir ahora mismo cambialo, a pesar de que poña o cartel, e ímolo facer ás 20:00. Aquí, no Liceo, onde estamos agora? aquí, onde estamos Pasa agora, que o planea no xente Templo para da que se Cultura, restaure, onde estamos agora, aí esperando que chegue este mércores, esta maravillosa vidrieira do Salón Noble, Deixa-me que nos que está mire esperando, aí a xente e por moza. suposto coa Isto nosa xente, vese ou non sei? coa xente de De nós, a redor, xente do redor, aí estamos, Esta destes- completamente identificados. A ver, non habería de poñerle tamén un sinal distes a todo o mundo, como proba de DNI. Bueno, eu estaba pensando pero igual, o sea, en facer unha marca como a dos cabalos, pero igual resulta un En pouco pin mellor, doloroso. en pin mellor, en pin mellor. Entón farémoslo nun pin, ainda co outro, na pela aí Na gravada. pel quedaba máis grabado, Quedaba moi ben. Un Doloroso, tatu. pero un Podemos inventar un tatu. Os que queirades podedes vos tatuar o nome de nós, a xente do redor. Xente? Do mellor. No noso corazón, Marina, se están tatuados todos. Totalmente. Así que estades Llevo tu tatuados. nombre tatuado con ese nombre de grupo. Chicos, Bueno, un biquiño moi grande a todos. Comezamos. Queda iniciado, vamos facer claqueta. A ver, Vamos facer a como está? claqueta, Ah, como fan no cine. Queda Pues vamos. iniciado Queda iniciado o curso cultural. 25, 26. 26, así é. Todos Nova ao tempada. liceo. Vico. Venga, vide. Vide.